Esta mañá presentábase en Ribeira unha nova edición da Feira Artemar. Desenvolverase esta semana dende o xoves ata o domingo nas rúas Peonís e anexas ao concello, cun amplo abano de actividades para satisfacer a todo tipo de públicos, con música, animación de rúa, espectáculos infantís ou exposicións. Imos ter unha programación variada con múltiples actividades ligadas á artesanía, aos postos tamén que presentan os artistas locais, degustacións gastronómicas, música e eventos festivos para a rapazada, non? Por todas as rúas do Concello de Ribeira. Que está moi implantado dentro de Ribeira, que se produce desde fai moitos anos e que produce unha alternativa de ocio tanto para os veciños como para os turistas. Dende o Concello fan unha chamada a participar na feira, na que se dá tamén unha fonda implicación do tecido asociativo empresarial da vila. Se animen a, digamos que, vestirse con de temática mariñeira. Este feito pedímolo para darlle maior impulso a esta feira e conquerir así unha maior consolidación. Non nos podemos esquecer tampouco de todos os locales que participan activamente neste evento e agradecerlles tamén a súa participación. Este ano o Concello decidiu atender tamén as demandas de moitos veciños e permitirá a entrada de vehículos a vivendas e garaxes naquelas zonas durante a feira na que estará instalado o mercado. Era habitual que nas edicións anteriores pois se restringise o tráfico afectando a moitas vivendas. Nesta edición vamos a mellorar esas restriccións para que as veciñas e veciños que teñen garaxes pois poidan tamén acceder aos seus propios vehículos que teñan estacionados dentro das súas propiedades, non? Como en anos anteriores, realizaránse novamente os concursos de escaparatismo e decoración. Entre a gran oferta lúdica destacan tamén os talleres demostrativos de oficios ou o recuncho artístico. Este último estará emprazado na propia praza do Concello. En el participarán 4 artistas locais: Teresa Argibay, María Goretti Bello, Antonio Pérez e Joncho Argibay.